O alcalde de Rianxo mostrou a súa satisfacción polo acordo do Consello da Xunta que permitirá axilizar os prazos para a posta en funcionamento da nova factoría de Stol Sifar e así solventar unha serie de dificultades que viñan obstaculizando o desenvolvemento do proxecto, que podería estar operativo xa en 2025. O alcalde quixo agradecer tamén á Consellería de Economía, Industria e Innovación o traballo feito nestas últimas semanas para que esta declaración fose posible, así como a vontade da empresa durante todo este tempo a traballar de maneira conxunta co Concello para sacar adiante este importante proxecto para o municipio. Estamos moi satisfeitos coa declaración. Viñemos nestas últimas semanas traballando conxuntamente coa Consellería, mas coa propia empresa, evidentemente, para ir pasiño a pasiño chegando a este punto. Estamos moi contentos de que tivera lugar esta declaración, que nos axudará a que o proxecto se materialice aquí en Rianxo, tal e como estaba previsto en primeira instancia, e permitirá tamén axilizar todos os prazos e non atendernos aos ordinarios, e iso, en función tamén das previsións da propia empresa, permitirá que a obra este comezada xa este mesmo verán e que este a fábrica rematada antes de que finalice o ano 2025. ¿no? Segundo o rexedor, prevese a creación de máis de 150 postos de traballo directos no municipio, cun investimento total de máis de 44,5 millóns de euros. Contentos pola inversión que significa aquí en Rianxo e pola previsión deses máis de 150 postos de traballo directos que se prevé que este a factoría albergue e que poden ser moitos máis tamén os indirectos. Non? Entón, unha boa noticia, e agora o que toca é seguir traballando para ir dando os pasos que tocan ahora, permisos de todo tipo, licencias e demais, para que isto estea en funcionamento o antes posible.